Elena Candia é a nova alcaldesa de Lugo. Asume o cargo a un ano das eleccións municipais e recupera a alcaldía da cidade para o Partido Popular 27 anos despois. Alejandro. Sí, efectivamente, pois tivo lugar ese pleno, un pleno que comezaba contra as 12 do mediodía, no que Elena Candia foi elixida nova alcaldesa despois de sair adiante esa moción de censura cos 12 votos do Partido Popular e o voto da edil non adscrita. Ábrese un novo paso aquí nesta cidade de Lugo con un novo tal. Queda proclamada alcaldesa doña María Elena Candia López. 27 anos despois, esta imaxe en Lugo. O PP faise co bastón de mando da cidade. Segundos antes, os concelleiros do anterior goberno abandonaban o pleno. A sesión transcorreu sen incidentes. Que é necesario outro goberno nesta cidade. A nova alcaldesa defende a moción. A exconcelleira socialista que a apoiou non tomou a palabra. BNG e PSOE sí, non aforraron críticas. Poderíamos chamar a este novo bigoberno que aspira a conformarse como pacto das trapalleiras. É unha maniobra política construída sobre a dor, xustificada cunha mentira e executada mediante unha traición. Elena Candia convídaos a traballar xuntos. Lugo necesítanos a todos. Lugo necesita unión, traballo e respeto. E iso é o que vai a definir o noso goberno. Chego cunha profunda convicción de que outro Lugo é posible. De creer que Lugo merece máis. O último alcalde do PP en Lugo foi Joaquín García Díez, na legislatura 1995-1999. Fora do pleno, ás portas do Concello vivíronse momentos de tensión. Os manifestantes increparon os representantes do Partido Popular. A policía tivo que intervir e identificou 3 persoas. Na mobilización participaron membros do Partido Socialista e do BNG, os que a secretaria xeral do PP sinalou como os incitadores. Outras persoas romperon ese cordón, intentaron romper o que a policía local tiña marcado e iso non é máis que o froito desa escalada de violencia que nos pedimos que cesara estes días. O transatlántico Ondius xa navega cara ás Illas Canarias, cara Tenerife en concreto, onde prevé chegar na noite do sábado ao domingo. Vai fondear nas proximidades do porto industrial de Granadilla, pero non atracará. Os pasaxeiros só sairán do cruceiro cando xa estean listos os avións que os repatrien aos seus lugares de orixe. 144 persoas viaxan no Ondius e ningunha ten síntomas. El ambiente en el barco sigue siendo positivo. Contao en redes unha pasaxeira valenciana e tamén non lo confirma por mensaxe o único galego a bordo, Ricardo Evia de Cariño, o conselleiro de Sanidade, falou coa súa irmá. Poner a consellería a súa disposición para o que necesitase e me transmitió que súas irmán están ben e que están tranquilos. Cando cheguen á Costa Canaria faránselles a todos análises médicas sen baixar do barco. Se todo vai ben, os estranxeiros serán repatriados e os 14 españois trasladados ao Hospital Gómez Ulla de Madrid para cumprir corentena. Siempre que voluntariamente quieran. A ministra de Defensa acendía así o debate e a de Sanidade saiu corrixir a corentena vai ser obrigatoria. Sí, tenemos las herramientas legales, pero es que estoy segura de que la propia responsabilidad de las propias personas que están afectadas va a primar. O PP critica confusión. El propio gobierno discrepa entre él. Y por otro lado, los criterios médicos son los que deben de imperar. Y en tercer lugar, cuando hablamos de cuarentena, casa mal con la voluntariedad, ¿no? Os populares xa pediron a comparecencia urxente da ministra de Sanidade no Congreso. Tamén o presidente das Canarias segue reclamando máis información. Clavijo reuniuse con García este xoves no Ministerio. Nos han transmitido que el buque en ningún caso atracará, solo fondeará. Queremos que el buque que se fondee esté el menor tiempo posible en nuestras costas. E por iso vai pedirle a embaixadora dos Países Baixos que o buque continúe ruta cara a ese país tan pronto desembarquen os pasaxeiros. Entre os afectados hai unha azafata da compañía aérea KLM que tivo contacto cun dos 3 falecidos por antivirus, contacto directo. María está ingresada nun hospital de Ámsterdam.
Si iso presenta síntomas leves e permanece illada. A azafata tivo un breve contacto cunha muller de 69 anos en Johannesburgo, a que a tripulación dese avión de KLM lle impediu embarcar por atoparse moi enferma e finalmente a muller faleceu días despois por antivirus. Tamén hai outro caso sospeitoso ingresado en Suiza, unha das 30 persoas que abandonou o cruceiro sen ningún tipo de control na illa de Santa Helena. Dende aquí en de Bruselas insisten hoxe mesmo en que non existe risco para a poboación europea, que o risco agora mesmo de momento é baixo. Con todo, a Comisión Europea mantén contacto permanente coas diferentes autoridades, entre elas a OMS e tamén os diferentes Estados membros, en especial cos Países Baixos, bandeira baixo a que navega o cruceiro, e España hacia onde se dirixe. Agora mesmo está tendo lugar a reunión do Comité de Seguridade Sanitaria, onde participa tamén o noso país, que xa activou o Mecanismo Europeo de Protección Civil, polo que a Unión Europea coordina unha posible resposta sanitaria. Unha das incógnitas segue sendo como entrou o virus no barco. Oceanwide Expeditions, a navieira a que pertence o MV Ondius, recompila información sobre os pasaxeiros que desembarcaron nalgún momento da viaxe e puideron entrar en contacto con fauna silvestre, a principal hipótese de como o antivirus entrou no barco. As 30 persoas que puxeron pé en Santa Helena o pasado 24 de abril foron contactadas nas últimas horas, pero o cruceiro fondeou noutras moitas illas africanas. O buque navega en dirección a Tenerife sen ninguén a bordo que presente síntomas a día doxe. Este cidadán turco, ornitólogo como o único galego que vai na expedición, confirma que todos se atopan en bo estado de saúde. Con todo, hai quen non o leva coa mesma tranquilidade. Somos persoas con familias, con vidas, con xente esperando por nós na casa. Hai un montón de incerteza e esa é a parte máis dura. There's a lot of uncertainty, and that's the hardest part. Outro dos viaxeiros difundiu o vídeo do momento en que o capitán informaba do primeiro falecido. This is my sad duty to inform you that one of our passengers sadly passed away last night. Con todo, os expertos inciden en marcar distancias coa COVID e lanzar unha mensaxe de tranquilidade. Sabemos cómo protegernos y el riesgo para la población general es bajo. No es como un virus respiratorio como puede ser el sarampión o el COVID, que en un sitio cerrado se puede infectar muchísima gente. A variante Andes do antivirus pasa por ser a máis letal, pero tamén a menos contagiosa. Os Estados Unidos tentan recompoñer as relacións co Vaticano e co goberno italiano. O Papa recibía esta mañá a Marco Rubio, secretario de Estado norteamericano. Javier Romero. Así, a expectación en Roma era alta, a seguridade máxima, os redores do Vaticano estiveron bloqueados durante boa parte da mañá. Ademais, este encontro durou media hora máis do habitual, unha hora en total. Polo momento, o que se sabe é que esta reunión non organizouse tras as críticas de Trump, senón que máis ben en unha reunión para falar da colaboración entre a Igrexa e o goberno dos Estados Unidos para facilitar a chegada de axuda humanitaria a Cuba e tamén para falar da liberdade relixiosa no mundo. En todo caso, a pesar das declaracións do presidente americano, o encontro de hoxe está claro que pode servir para calmar as augas e, sobre todo, un encontro que tamén vai máis aló da postura do Vaticano con respecto ás accións militares emprendidas por Estados Unidos en Oriente Medio. O conflito con Irán é un dos asuntos que ven enfrontando os Estados Unidos e o Vaticano. Precisamente, o acordo entre Estados Unidos e Irán parece estar máis preto cando se cumpre un mes do alto fogo. Donald Trump é optimista, cree que a guerra acabará rápido, porque as últimas conversas con Teherán foron moi positivas. Agora agardan a resposta dos iranianos a un acordo de mínimos de 14 puntos para poder avanzar na apertura do Estreito de Hormuz. Pakistán xa se ofreceu para acoller asinaturas se finalmente se chega a un acordo. Con quen sí que sigue a tensión e con Israel, o goberno español convocou a representante de Tel Aviv en España para pedir a liberación do cidadán español que ía na flotilla de Gaza e que foi detido. Está acusado de colaborar con Hamas. Una acción contraria al derecho internacional, tras un abordaje en aguas internacionales, y debe ser inmediatamente puesto en libertad. El derecho internacional, incluso el derecho humanitario y el derecho del mar, que están siendo violados, deben ser respetados por todos, también por Israel.
Os británicos acoden os colexios electorais hoxe para escoller gobernos locais en Inglaterra e representación nos parlamentos de Gales e Escocia. E as enquisas anticipan a derrota do laborismo. O futuro do primeiro ministro podería complicarse, María. O liderado de Keir Starmer quedaría moi debilitado se efectivamente se cumpren as estimacións que prevén que o Partido Laborista podería perder centos de concelleiros en Inglaterra, mesmo en feudos tradicionais como Londres, quedar relegado en Escocia ou perder o control histórico en Gales. É unha xornada clave para o futuro de Starmer, que vive un dos seus momentos máis baixos de popularidade polos escándalos e polémicas que rodean ao seu partido. Por certo, unhas eleccións que, como curiosidade, celébranse en xoves dende comezos do século XX por ser o día principal de mercado nas cidades e vilas do país. A protesta dos traballadores do metal paralizou Vigo e Pontevedra esta mañá e a cousa pode ir a peor porque este é o primeiro dos 3 días de folga que convocaron para reclamar melloras no seu convenio. Xoel. Sí, entre esas melloras piden non só melloras salariais, senón tamén medidas, por exemplo, para combater o estrés térmico durante os meses de verán ou tamén outras contra as subcontratas dos estaleiros. Esta primeira xornada de paro a que estaban chamados en total uns 30.000 traballadores chega logo de 13 reunións da Comisión Negociadora, encontros que remataron sen acordo. Dende a patronal lamentan a falta de consenso e dende a representación dos cadros de persoal falan de inmobilismo por parte dos empresarios. Un día de folga o de hoxe, con outros paros convocados tamén para o 13 e o 14 deste mesmo mes. Os sindicatos cualifican de éxito a xornada de paro con un seguimento que estiman o 95%, unha demostración de forza que din debería facer reflexionar a patronal. Na mesa non negocia, só quere impor. Era necesario dar este toque de dignidade, non? A patronal sigue inmobilizada nas súas propostas, quere un convenio de moi longa duración. Saíron á rúa para exixir melloras laborais como xornadas intensivas ou incrementar a seguridade no traballo. É un sector, concretamente o naval, vulnerable, onde estamos expostos a un alto risco de accidente, polo tanto, queremos que se nos recoñeza esa situación e se lle dé a cobertura para evitar no máximo posible que sigan sucedendo os accidentes dos últimos anos. Piden que o novo convenio inclúa unha suba salarial do 16% en 4 anos e mellorar as condicións do ámbito do traballo con medidas contra o estrés térmico. En esas jornadas, sobre todo de verano, que tanto pasan en naval como en polígonos, como por exemplo en Porriño, donde nas temperaturas, aunque estés a 30 grados, unha persona que suelda, está en unha nave e tal, pues está en 45 grados tranquilamente. Esta é a primeira das 3 xornadas de folga convocadas, as próximas os días 13 e 14. Tamén hai folga nas escolas infantís de España. Aquí en Galicia os servizos mínimos obrigan a que os centros estean abertos. A folga están convocadas as traballadoras de case 11.000 escolas en todo o territorio, as que acoden algo máis de 450.000 alumnos de 0 a 3 anos. Exixen menos alumnos por docente. A ratio actual dificulta ofrecer a atención individualizada que precisan os cativos. Piden tamén unificar un sector que conta con varios modelos de escolas en función de se son públicas ou privadas, e son nestas últimas onde especialmente se reclama unha mellora das condicións laborais. Que nos consideren como lo que somos docentes, no somos cuidadoras y no solo nos dedicamos a cambiar pañales ni solo nos dedicamos a quitar mocos. Dende o goberno din que existe o compromiso para revisar as ratios e as condicións laborais antes do verán. Con todo, os sindicatos teñen convocada unha manifestación a nivel nacional pro vindeiro 23 de maio en Madrid. Xa poden ir botando contas pro próximo curso escolar. Temos as datas, as clases van comenzar o mércores día 9 de setembro. O primeiro período de vacacións será o de Nadal do 21 de decembro ao 6 de xaneiro. Non haberá clases do 8 de febreiro porque é entroido e as vacacións de Semana Santa caen entre o 22 e o 29 de marzo. As clases rematan o luns 21 de xuño. O curso remata en pouco máis dun mes, no que estamos nestes momentos, e os pais buscan como organizárense para conciliar.
Acaba o cole e hai que ir falando do verán. Moitas familias xa teñen feita a mochila para ir de campamento. En Vigo, por exemplo, o Concello pecha mañá a inscripción, 15 con 4.000 prazas en total. A Deputación de Pontevedra xa lanzou o seu na lanzada, con 1.500 prazas, e a Xunta ofrece case 12.000 en toda Galicia, no seu caso, para nenos e mozos de ata 30 anos. Pues en principio campamentos y bueno, yo ya todavía en la escuela infantil, pero el mayor campamentos y 4 semanas y eso tiene un coste muy alto. Un campamento de verano, sí, es la única forma de conciliar, porque los dos padres trabajan y la única forma de conciliar es un campamento de verano, nada más. Los abuelos, tiran mucho de los abuelos. Porque tamén hai, claro, avós e aboas o pé do canón. 8 de cada 10 coida dos netos nalgún momento dano, máis no verán. Porque los padres trabajan, entonces tengo intervalo de trabajo, lo cuido la niña. Porque teño unha finca en Sabarís, vamos para ali teño unha piscina, e entón pasan ali o día, despois van os pais á tarde a recollelos. Outras opcións son repartir as vacacións entre os proxenitores ou mesmo como neste coworking de Nigrán, levar os nenos ao traballo, que incluso ten aire de campamento. A neve complicou hoxe a actividade en Alvedro. Por primeira vez dende que asumiu parte dos voos da Lavacolla houbo desvíos. Mercedes. Sí, aínda que agora o Ceosol, o aeroporto funciona con normalidade, a primeira hora da mañá as néboas concentráronse nesta pista de Alvedro. A situación meteorolóxica de primeira hora provocou o desvío de voos por falta de visibilidade. O principal afectado foi un voo de Iberia procedente de Madrid que tiña que chegar ás 8:40. O comandante cancelou a aterraxe e o voo desviouse a Peinador. Tamén un voo privado que viña de Palma de Mallorca decidiu cambiar o rumbo e desviarse a Valencia. Estes incidentes supoñen os primeiros desvíos nesta etapa de Alvedro mentres duren as obras no aeroporto da Lavacolla en Santiago ata o vindeiro 27 de maio. A néboa foi a que provocou os problemas no aeroporto de Alvedro. E falando de infraestructuras, o Adif vai mellorar a coñecida como liña do Miño que une Ourense e Guillarei nas proximidades de Vigo. Son 96 kilómetros. Chámome Mara Gato, son unha nova médico interna residente no Hospital Clínico Universitario de Santiago e escollín cardioloxía fundamentalmente porque é un centro de referencia no Estado para formarse nesta especialidade. Mara está entre os futuros médicos de España, sacou o número 83 na última convocatoria MIR. Contounos que comeza a formación con moitísima ilusión. A puntuación no exame MIR valeulle a Mara para estar no posto 83 de toda España e poder optar á praza que quería. Decidín escoller cardioloxía porque namoreime dela durante a carreira, durante as prácticas, estudándoa, máis ou menos dende o segundo e terceiro ano xa tiña claro que ia ser a miña especialidade. Hoxe cruza o limiar do hospital, pero xa non como alumna. A partir do 5 de xuño será R1, residente de primeiro ano. Son 5 años en los que se aprende muchísimo, se hacen muchos amigos, todos guardamos, yo creo que el recuerdo de la residencia casi, non sei si decir, como los mejores años. O luns asistiu en Madrid ao acto de adxudicación de prazas. Son algo máis de 9.000 para 16.000 aprobados. O luns foi un día moi emocionante, tamén con un pouco de nervios, porque en realidade non sabes que queren facer os teus compañeiros, non saben se van ter as mesmas preferencias que a ti, pero bueno, ao final tiven sorte, puiden coller a miña primeira opción, así que foi un día moi feliz. Hoxe é día de reencontros e de coñecer os profesionais que guiarán a súa formación. Os primeiros anos, sobre todo o primeiro ano, un pouco máis de adaptación e de disfrutar un pouco máis. Despois sí que vas a ter que traballar e as guardas van a ser un pouquiño peor. Chegou onte de Madrid e aínda non tivo tempo de regresar ao seu Foz natal, onde descansará o mes que lle queda. Agora este un mes para buscar vivenda, relaxarse, empezar a coñecer aos meus compañeiros e poderme sentir integrada xa dentro do primeiro día. Un pescador de Salvaterra está vivo de milagre. Andaba a Lamprea cando caeu por un desnivel e acabou batendo contra as pedras, Mónica. Si, no momento da caída, o home estaba desmontando a estrutura que empregan para a pesca da lamprea por causas que se descoñecen, precipitouse por este desnivel de máis de 2 metros
de altura e caeu na beira do río, onde quedou atrapado tras impactar coas rochas e debido a un golpe na cabeza e tamén a varias lesións. Os servizos de emerxencia atoparon o pescador en estado de hipotermia. Unha ambulancia trasladouno ata un centro hospitalario onde permanece ingresado. Son estructuras pesadas de metal que se levan sobre o río para facilitar a pesca da lamprea aos pescadores. Foi no momento de desmontala e por razóns que aínda se descoñecen cando o home caeu por este desnivel de máis de 2 metros de altura ata acabar na beira do río. Posiblemente fallou unha parte da estrutura e foi o que ocasionou que se viñese todo abaixo e o home pois tamén. Que resbalou ou caiu aí atrás e caiu de espaldas, creo. De un golpe non se la daba levantado. Pero... Durante a caída, o pescador impactou contra as rochas, causándolle distintas lesións e un golpe na cabeza, o que lle impediu saír polos seus propios medios. Vimos que o home presentaba dor na parte baixa da espalda e tamén pois tiña sangue na cabeza, polo que o trasladamos na camiña nido e pusémoslle o collarín. Os bombeiros que participaron no rescate atoparon o pescador en estado de hipotermia e procederon á súa evacuación por terra, salvando as dificultades do terreo, ata chegar á ambulancia que o trasladou a un centro hospitalario. Pensen por un momento no contrasinal que usan para entrar no móvil ou para acceder á conta de correo electrónico. É seguro? Para todo, a mesma contrasinal. Con pequenas variacións en todo, vou probando un punto, unha raya, un algo, pero é toda a mesma. Non debería ser así, pero é o máis cómodo. Tamén as fechas e os nomes importantes soen ser contrasinais comuns. Da bastante pereza, sobre todo cuando te piden, pues le tienes que meter un punto, un signo de puntuación o varios números o unha barra baja. E que, senón, eses contrasinais deixannos expostos ante os ciberataques. Existe eso como un diccionario donde hai esas claves que son habituales, QWERTY+, password, admin, e son contrasinais que son as primeiras que se proban. O sea, non é que este alguén tecleando, senón que hai un diccionario onde automáticamente ou por IA ou o sistema as vai probando. En esta situación, cando nos logueamos, nos damos de alta nunha conta, cando toca pensar nun contrasinal, ha de ser seguro e robusto, pero contra todo pronóstico, esta secuencia, 1, 2, 3, 4, 5, 6, é a máis repetida. Din os expertos que usar contrasinais tan predecibles é como abrirlle a porta aos nosos datos aos ciberdelincuentes. Iso é usar contrasinais repetidas ou gardalas en lugares accesibles son hábitos moi malos que convén deixar atrás. Das pasarelas de moda aos estantes de tendas e supermercados, as colaboracións de grandes modistos ou arquitectos no deseño de produtos de consumo e obxetos cotiáns permiten achegar o luxo a todos os petos, persoas que de outro xeito non poderían mercar as súas creacións. A idea é que se compre un obxeto cun valor engadido. Son edicións limitadas que disparan as vendas. Son bombóns, como a outros, pero o deseño desta caixa, realizado polo modista Juan Avellaneda, fixo que se esgotara en varias tendas polo Día da Nai. Facer un regalo para algunha persoa e tal, se ten un deseño diferente, pois vas mercar ese. Es lo que yo haría. Vaya, si vale lo mismo, cojo la de Avellaneda, aunque no sepa ni quién es. Louza deseñada polo arquitecto Chi perfilou un salpimenteiro coa asinatura de Zaha Hadid, obxetos cotiáns que adquiren un valor máis alá do seu uso grazas ao deseño. Fagamos chegar lujo a todos os públicos, porque a xente quere formar parte desa constelación. Podes coller un pimenteiro e estar servindo con Agatha Ruiz de la Prada e dicir, bueno, pues síntome mellor, e ademais dache esa sensación de privilegio. Por tener algo del diseñador, que no lo puedes tener normalmente. Unha democratización do luxo que busca ampliar mercados e incrementar vendas. Teñen o objetivo de diferenciarse con respecto á competencia, creando uns obxetos que soen ser únicos, moitas veces alcanzan o estatus de coleccionables. O, por ejemplo, la nocilla, los vasos, esos tan bonitos, eso sí que me dio por comprarlo, por tener la colección. Esta edición especial y súper limitada. Vemos algo que nos gusta e temos a sensación de que podemos quedar sin él, generas un desexo de querer conseguirlo o antes posible. Esto fai que as ventas se disparen. Una estrategia de marketing muy buena, sobre todo con eso, con productos que a lo mejor son más cotidianos o son más básicos.
Produtos que achegan o glamour das pasarelas e a exclusividade do deseño o día a día das nosas casas. E en Sober celébrase este foro impulsado polo Centro de Estudos Superiores de Galicia, o encontro que reúne expertos en inteligencia artificial, forman os empresarios en como utilizar a IA para tomar mellores decisións. Un rural con moito futuro, un rural galego que é gran productor de leite, gran productor de carne, gran productor dos nosos viños e que temos excelentes oportunidades de cara ao futuro para seguir medrando. Fagan memoria, lembren a lea que se armou coas participacións da Lotería de Nadal en Vila Manín. Pois non foi caso único. Un club de rugby de Euskadi está nas mesmas por non rexistrar 225 papeletas do terceiro premio. Es una putada porque es una gente conocida del pueblo, le ha tocado a gente del pueblo conocida. No le he cobrado de momento y yo quiero lo mío y punto. De alguna manera se tendrá que solucionar. A atopar esa solución non parece doado porque o desfasamento pasa dos 2 millóns de euros. Ademais, aquí parece tarde para propoñer unha quitación porque os cartos xa se repartiron. O 22 de decembro pasado ocorreu o cava en Igorre, porque o terceiro premio do sorteo da Lotería de Nadal deixaba nesta poboación de Vizcaya, duns 4.000 habitantes, máis de 14 millóns de euros. Aquí tocó a mucha gente. Fue un día de muchísima ilusión, incluso hasta yo me ilusioné, aunque no me hubiera tocado. Os agraciados foron moitos, porque a fortuna estaba repartida en participacións de 4 euros do club de rugby local. Pero igual que pasou en Villamanín, hai máis papeletas ca décimos, o que supón un desfasamento de máis de 2 millóns de euros. Mucho dinero. Eso no se puede asumir por parte de una persona normal que tienen unos trabajos normales. No club foron pagando os premios ata que este martes se acabaron os fondos e saltaron as alarmas porque aínda quedan 100 de agraciados por cobrar. A mí no me han pagado y por eso he puesto la denuncia. Pero si hay papeletas y no hay dinero, algo pasa. A Erchancha informou este xoves que leva rexistradas 80 denuncias por impago. No club aseguran que foi un erro para o que están buscando solución. Pero a estas alturas é difícil que poida ser cunha quitación xeral como en Villamanín. Yo quiero lo mío y punto. Pero van a quitar al que ha cobrado ya. ¿Y si yo ya he gastado qué? E seguimos falando de cartos, pero agora de cantidades máis cativeiras. As propinas, o pago con tarxeta fai que cada vez deamos menos, pero hai unha excepción, os turistas de fora. Os botes das propinas cada vez están máis valeiros e os hai, e a causa parece estar moi clara. Eu, por exemplo, non ando con efectivo nunca, pago un café de €1 así, bueno, que agora non vale €1, pero pago con tarxeta sempre. Cando antes o tema das tarxetas aún non se veía moito, as propinas eran moito máis altas e agora teño o bote escaso, vaya. Quen quere deixar propina, deixa, porque pode achegar €1 ou €2 ou incrementar a cifra do datáfono. Nos lugares frecuentados por estranxeiros que teñen moi inculcado este costume, a cifra de propinas é sensiblemente maior. Esos son los clientes que sí, si entienden algo el español, sí te dicen propin, o a la hora de pagar en efectivo, como cuando vienen los cruceros. Yeah, we do, always. É o caso desta moza húngara que di que sempre deixa propina porque valora o servizo que lle dan. A ausencia absoluta de efectivo nos petos de moita xente fai que cada vez deixemos menos cartos. E as cascudas volven desesperar a veciñanza de Teis, en Vigo. No barrio das Flores denuncian que levan anos con este problema que xa é unha auténtica praga. Acompañamos a Antonia para ver como se lle deu a caza esta noite. Estamos continuamente con insecticida y, claro, las que están aquí se mueren, pero vienen más mañana. E así están boa parte das casas do barrio das Flores en Teis, din que hai cousa de 5 anos que conviven coas cascudas. En el desajo de la ducha, otra vez en el fregadero. De noite así que eu prendo a luz e já se me escapo. Me levanto e digo, a ver, ¿cuántas cucarachas voy a tener hoy en la cocina? Y siempre encuentras como mínimo 5. E contan os traballos que pasan e os cartos que gastan para tentar desfacerse delas. Tengo aparatos de todo tipo.
destos que emiten ondas, que trampitas. Contratamos una empresa especializada, no sirvió de nada, porque nos duró un mes sin tener cucarachas y de repente otra vez. Estas marcas son áreas tratadas polos técnicos municipais. Dende o Concello explican que nesta época e nesta zona están reforzando a desinfección, pero din que o problema está no interior das casas, onde non poden tratar. Aquí discrepan. No, porque vemos efectivamente que nos vienen de afuera. O problema está fuera, está nas calles. Non só no barrio, en San Cruz Badía, no Grupo San Pablo, Espiñeiro, hai en todos os lados. Din que é molesto e insalubre e reclaman medidas máis contundentes que os axuden a controlar e eliminar a praga de cascudas na zona. Coa suba das temperaturas volven tamén as serpes. Cada primavera multiplícanse e non só se ven no monte, tamén preto das casas e mesmo en zonas urbanas. Os expertos piden calma porque aquí en Galicia a maioría non son perigosas para as persoas. Coa chegada da primavera as temperaturas máis suaves non é raro que poidamos atoparnos cunha serpe. Sí que é habitual que aparezan, o máis problemático cando aparecen no interior das viviendas, que pode ser algún caso puntual. Espertan medo e receo, pero semella que as serpes galegas non son tan perigosas como as pintan. Velenosas ou non, ante a dúbida, o máis importante é contactar cos servizos de emerxencia. Todos sabemos que as serpes poden ser venenosas ou non, ante a dúda, se non somos un experto do tema, é mellor manter a distancia e avisar a 112. Se non se senten ameazadas non adoitan ser perigosas, así que o máis importante é manter distancia e calma. Sempre algo importante, se o encontramos dentro dunha vivenda, dentro dunha bodega, pechar a porta e as fiestras e dar o aviso para que os servizos cos EPIs adecuados poidan collela e manter a calma, que non teñen, se non se sinten ameazadas, polo xeral non suelen ser perigosas. As serpes non pican, teñen dentes e morden, pero a posibilidade de sufrir unha mordedura é pouco probable. Con todo, un consello se nos vemos afectados. Se temos a posibilidade de collela, atrapala ou de sacarse unha fotografía, sería o adecuado para ir a un centro médico con esa información, que verifiquen se realmente simplemente unha mordedura, como pode ser de calquer outro animal, ou se é unha serpente venenosa, pois tratar co antídoto correspondente. A maioría non son perigosas, pero é importante en caso de enfrontarnos a unha serpe e tentar afastarse dela e, sobre todo, mantela calma. Recuperamos neste punto, ás 3:05 da tarde, a información, unha das informacións da portada deste telexornal Mediodía. Ese cruceiro Ondius viaxa nestes momentos cara ás Canarias con antivirus. Temos unha novidade, Santa Elena, a illa co grupo de cidadáns que estivo cos pasaxeiros do cruceiro teñen que permanecer nos seus domicilios ata xuño. É unha decisión que tomaron as autoridades, que os pasaxeiros que baixaron nesa illa permanezan nos seus domicilios en corentena. Terán que pasar esas xornadas sen contacto co resto de cidadáns porque as autoridades consideran que, do contrario, o antivirus, o virus, podería expandirse. Gustalle mirar as obras? Sí. Pero non estar aquí todo o día, non? A todos os jubilados lle gusta ver as obras? A todo o mundo lle gusta ver as obras porque é o progreso. As obras molestas para a maioría tamén teñen o seu público, unha distracción coa que enche as horas cando nos sobra o tempo. Quizáis daí ven o hábito de tantos xubilados que se entreteñen mirando para elas. Obras na rúa Xoán de Nova de Ourense. A beiravía está levantada, as máquinas traballando e hai que dar un rodeo para pasar. Pero non todos o fan. Hai quen se entretén botándolle un ollado aos traballos. Primeiro desde a barreira, despois un pouco máis adiante. E finalmente a pé de obra para ter unha perspectiva mellor. Eu sabe como me entreteño? Andando, facendo deporte. Pero bueno, estaba mirando por mirar. Tamén os hai xa xubilados que se achegan ás obras con interese aínda profesional. Que é todo distinto. A cando feía eu e como fan agora. Pasa por aquí, detense e fala cos obreiros. É amigo meu xa. Un intercambio de coñecementos entre xeracións. Pasan por aquí e paranse a mirar. E bueno, non critican moito, non é como os que non son jubilados. A todo o mundo lle gusta ver as obras porque é o progreso. E xa que falamos de construción, detémonos hoxe na construción de casas pasivas porque cada vez teñen máis mercado.
Foi na Alemanha de 1991 onde se construiu a primeira casa pasiva. Foi en Roxos, no concello de Santiago de Compostela, e foron eles os que fixeron no 2017 esta casa, a primeira Passive House galega. A vivenda que se certifica baixo o estándar Passive House é aquela vivenda que acada unhas niveis de eficiencia energética determinados por un estándar que ven de Alemania, e que eso implica que ten que ser unha casa moi ben aillada, moi ben orientada, moi ben estudiada, moi ben calculada e moi ben executada tamén. Os principios básicos dunha Passive House son altos niveis de aillamento, ventanas de altas prestacións, eliminación de puentes térmicos en toda a súa envolvente, unha envolvente ben dimensionada e continua, tamén a hermeticidade. Son casas moi herméticas porque, a súa vez, o outro principio que me queda, que é a ventilación mecánica con recuperación de calor. Vivendas con consumo enerxético case nulo, adaptables a calquera climatoloxía, onde deseño e confort non son incompatibles con sostibilidade. Consumos moi baixos para un alto nivel de confort interior. Realmente, o confort interior deste tipo de vivendas é máis alto que unha construcción convencional. Un porcentaxe de traballo moi alto. Ahora mesmo o noso estudio pois nos dedicamos case un 60-80% do noso traballo a calcular casas pasivas, dirixilas, consultalas. Unha demanda crecente que busca a implicación de todos os sectores da sociedade para facer un territorio e unha convivencia máis responsable e eficiente. A ver, imaxinan vostedes que lles pagan 1.000 euros por acudir a festivais e logo poden contalo nas redes? Esa é precisamente a curiosa oferta laboral que lanza unha empresa de traballo temporal galega. A elección vai estar disputada en menos dunha semana. Chegaron a 5.000 solicitudes. Poucas ofertas de traballo máis tentadoras ca de ser festivaleiro de profesión. Se che pagan 1.000 euros por ir a testar un festival, eu vou, Por supuesto que sí, ¿cómo lo hago? Yo creo que voy a llegar a casa y la voy a buscar ahora. ¿Y te pagan? Ah, pues sí, súper. A oferta contempla unha semana de contrato e todos os gastos de viaxe e aloxamento pagos para gozar do Bombastic en Asturias e do Arenal Sound en Castelló. E todo na compañía que o traballador elixa. A cambio, iso sí, terá que compartir a experiencia nas redes. Al final estamos acostumbrados a subir cousas a redes sociales, entonces por subir algo dun festival, ir gratis e a cobrar, perfecto. Se pode llevar a alguén, ves o festival. A oferta suena bastante chollo, yo non sei si de influencer doy la talla, pero... Neste traballo de festivaleiro non se precisa experiencia previa, pero sí se valoran certas aptitudes. Que buscamos una persona, evidentemente, con dotes comunicativos, que le gusten las redes sociales, que le guste compartir, que esté cómoda, pero que sea auténtico, ¿no? Que no sea como un influencer que tiene detrás como un negocio. A máis de cubrir a vacante, esta iniciativa, promovida por unha ETT galega, ten outro obxectivo. Es acercar el trabajo temporal a los jóvenes, ¿no? Que lo vean como una puerta de acceso al mercado laboral. Os candidatos poden presentarse ata o 5 de xuño. A selección prevese complicada, porque as solicitudes chegan por miles dende toda España. E só un cobrará nómina por dalo todo nos festivais. E agora adiantamos o que imos contar dentro dos minutos cando rematen os deportes. Falaremos deses chubascos que a partir da 1 da tarde xa foron entrando dende o sur da comunidade, provincia de Ourense, provincia de Pontevedra e xa indo cara á provincia de Lugo, onde estará a tarde máis complicada debido a ese aviso por trebóns e bategadas que temos activo. Zonas onde se prevé maior cantidade de auga e de lóstrigos, pois será o interior da provincia de Lugo e as zonas tamén de montaña da mesma provincia. Se lles parece, o dito, en canto remate Sevi, imos co tempo. Queremos que coñezan a historia que nos chega dende Tailandia dun home budista e os seus 20 cans. Comezou cun cachorro que alguén abandonou no templo. Agora son 20 os cans que acompañan este monxe no seu ritual diario de recollida de esmolas. Incluso parece que os animais fan que aumenten as doazóns.
O británico David Attenborough, posiblemente o divulgador de natureza máis coñecido do mundo, fai mañá venres os 100 anos. Son 100 anos dunha longa trayectoria en que achegou ao gran público as maravillas do planeta. Dende os anos 50 do século pasado son incontables os documentais que fixo e segue facendo para amosarnos a vida na Terra. Parabéns, nos marchamos ata mañá. Live 6 foot, 7 foot, 8 foot bunch. Daylight come and we want go home. 6 foot, 7 foot, 8 foot bunch. Daylight come and we want go home. Day is a day. Oh. Daylight come and we want go home. Day is a day. Is a day. Is a day. Daylight come and we want. A beautiful bunch, a ripe banana. Daylight come and we want go home. Hide the deadly black tarantula. Daylight come and we want go home. Live 6 foot, 7 foot, 8 foot